Jornada amarga para os equipos da terceira federación. Nin Noia nin Boiro conseguiron puntuar nos seus compromisos e ambos caeron pola mínima en encontros moi igualados. En San Lázaro, o Noia non puido superar a un dos equipos fortes da categoría, o Racing Vilalbés, que se levou o triunfo por 0-1. O encontro estivo marcado pola igualdade e polo estado dun céspede brando que dificultou o xogo combinativo. Na primeira metade apenas houbo ocasións claras e a nota negativa para os noieses foi a lesión de Piñeiro, que tivo que abandonar o terreo de xogo. Tras o descanso, os brancos deron un paso adiante. Mario Constenla e Juan Barros gozaron de boas oportunidades, pero faltou puntería. E perdoar ante un rival deste nivel págase caro. No tramo final, o Vilalbés demostrou por que está na zona alta. A contra, Javi Rey asistiu a Pablo Trigo, que definiu cun disparo cruzado imposible para Brais. Un gol que resultou definitivo e que deixa o Noia en postos de descenso con 17 puntos. Tampouco houbo mellor fortuna para o Boiro, que caeu 1-0 na súa visita ao Viveiro. O choque foi moi equilibrado, con alternativas e ocasións para ambos conxuntos. A primeira metade pechouse sen goles e con sensación de igualdade máxima, pero no minuto 73 chegou o tanto dos locais que acabou decidindo o partido. O Boiro intentou ata o final, pero non foi quen de atopar o empate. Unha derrota que doi especialmente por chegar ante un rival situado varios postos por debaixo na táboa. Coa derrota, os barbanzas baixan ata a 9ª posición con 29 puntos.